Eu quería empezando a dar as grazas. Dar as grazas en primeiro lugar ao Concello de Carballo pola súa aposta, como sempre, polo deporte, e máis un deporte de categorías inferiores, como é unha challenge de categoría juvenil. Darlle gracias tamén a todos os patrocinadores, que evidentemente facer un roba deste tipo sin o apoio de todos os patrocinadores, que son moitos, sería imposible facelo, e decir que desde o Club Ciclista Carballo temos a vontade de seguir crecendo, pero para eso necesitamos aumentar a capacidade que temos de financiación para poder facer unha proba por etapas en Carballo. O tempo dirá se seremos capaces ou non, pero de verdade, señor alcalde, moitísimas gracias por toda a aposta polo teu compromiso. Apostamos polo ciclismo, facemos 2 probas anuais en Carballo, temos as escolas, que sin eles, sin o apoio das empresas e das institucións, non sería posible. A proba é unha proba de carácter nacional, temos anotados 18 equipos, o máis lonxano é de Córdoba, vai a vir ao fresquiño polo que vexo, pero, eles son equipos que empezaron con nós dende a primeira challenge, veñen porque ven que o bo traballo, que somos poucos, pero traballamos moito, din que é unha grande volta e que están contentísimos. Así mesmo, a parte da volta, din que vivimos no paraíso, entón, benvidos a Carballo de parte da organización, agradecer aos voluntarios que evidentemente sin protección civil, sin policía local, sin os voluntarios da asociación, das distintas asociacións que nos botan unha man, non podríamos levar a cabo este evento de tanta envergadura. A Motoenlace, como non, agradecer á Federación tamén por apostar por nós, que tamén eles saben que somos capaces. O paraíso ten días, hai días que é máis paraíso que outros, non? En calquera caso, eu creo que no nome de todos os carballeses, carballesas, no nome de todas as entidades deportivas que hoxe constituyen un núcleo moi dinamizador da actividade en Carballo, temos que agradecer que unha vez máis o Club Ciclista teña a capacidade, a valentía e o compromiso de organizar a sexta Challenge Junior. Efectivamente, Carballo temos seguro que vai a garantizar unha boa organización. O Club Ciclista ten demostrado en cada unha das probas que se responsabiliza a organizar, e desexamos que este fin de semana o noso Concello siga sendo un exemplo do deporte nas categorías inferiores, do impulso ao deporte, do apoio ao deporte e da solidaridade co deporte. Todas as pequenas molestias que poida ocasionar na mobilidade, sabemos que está absolutamente recompensadas co gran traballo e do exemplo extraordinario que un concello como Carballo ten que dar sempre. Por tanto, o meu agradecemento ao Club Ciclista por todo o esforzo, por todo este traballo e por toda esa exemplaridade que ano tras ano demostra promocionando o ciclismo desde as categorías inferiores.